Bos días, son Irene e hoxe vou vos falar sobre un dos procedementos psiquiátricos máis perigosos que se levou a cabo en toda a historia e que está estreitamente relacionado cunha das partes do cerebro que vimos neste tema, que é o lóbulo frontal e as funcións que desempeña. Trátase da cirurxía coñecida como lobotomía, que se presentou por primeira vez en 1936 en Estados Unidos. Era considerada no momento como a única solución para os trastornos que se consideraban incurables, que eran basicamente todos os de natureza psicolóxica ou psiquiátrica. Empregábase este procedimento en enfermidades tan simples como poden ser a ansiedade crónica, o trastorno obsesivo-compulsivo ou a depresión con risco de suicidio. Aínda que se trataba dun procedimento moi invasivo, moi agresivo, e que na maioría dos casos resultaba nunha diminución das capacidades cognitivas, en discapacidade e incluso na morte. Para comprender o principio dunha lobotomía debemos primeiro entender o funcionamento do lóbulo frontal. Esta parte do noso cerebro é a que se encarga de controlar as nosas accións voluntarias, da toma de decisións racionais, da fala e, o que é máis importante no punto que estamos tratando, o desenvolvemento da nosa personalidade e o noso comportamento social. Os médicos da época, a súa teoría é que se esta parte do cerebro está tan ligada ao desenvolvemento da personalidade, a como somos e a como nos comportamos, entonces alteralas ten que ser a solución para curar estes trastornos que afectan a personalidade do paciente. O procedimento quirúrxico en sí evolucionou ao largo das décadas ata os anos 50, cando os médicos comenzaron a advertir moito máis seriamente que antes a perigosidade deste tratamento pola falta de rigor nas súas investigacións. De feito, as lobotomías empezan a usarse en base a un estudio no cal se alteraba o lóbulo frontal de 2 chimpancés. O resultado era que eran máis dóciles e non sufrían os ataques de ira de antes, pero nunca chegou a comprobarse efectivamente con rigor académico en humanos. Aínda así, na época as lobotomías eran vistas polos expertos en psiquiatría como unha especie de cura milagrosa que podía solucionar calquera trastorno mental por moi leve que fora. Nun primeiro momento, as lobotomías levábanse a cabo mediante unha pequena perforación no cráneo do paciente que tiña que estar sometido a anestesia xeral. Con isto conseguíase chegar cos aparellos quirúrxicos á corteza cerebral, que era onde se producía a operación. Pero máis tarde aparece a que foi utilizada de forma máis extensiva a que se considera como máis representativa deste tratamento, que é a lobotomía da pica de xeo ou a lobotomía transorbital. Esta consistía en atravesar cunha pica os osos situados na parte superior das órbitas do paciente. Nesta zona do cráneo o oso é moi brando e é moi fácil de atravesar. Unha vez atravesa o oso, chégase á corteza cerebral e aí córtase parcialmente as conexións do lóbulo frontal co tálamo, que é a parte do cerebro responsable de recibir e procesar os estímulos. Contábase que reducir as conexións do lóbulo frontal, que, como xa dixen, estaba encargado de procesar a nosa personalidade, as nosas decisións e o noso comportamento social, co tálamo, que recibía os impulsos sensoriais, iba a atenuar de algún xeito a personalidade do paciente e, polo tanto, reducir tamén os síntomas da súa enfermidade. Como advertían moitos médicos, este procedimento era increíblemente peligroso, non só polo alto risco de hemorraxias e pola elevada taxa de mortalidade, senón porque, no caso de sobrevivir, que non é que morreran a maioría dos pacientes, pero era unha taxa suficientemente alta como para ser preocupante e que debera estar prohibido. O que pasa é que na época os pacientes mentais non tiñan demasiada consideración, entonces non había ningún tipo de estudo formal sobre os efectos negativos de estos procedimentos. Era máis importante que se lucraran os médicos que as iban practicando, porque era un procedimento moi sinxelo. Os médicos podían levar a cabo unha lobotomía sen ningún tipo de anestesia en menos de 10 minutos. Entón, eso supuxo unha mina de cartos que tampouco nadie estaba demasiado interesado en desmantelala. No caso dos pacientes que si sobrevivían, as consecuencias eran nefastas para a súa saúde, tanto mental como física. Vían reducidas as súas capacidades cognitivas, moitos quedaban físicamente discapacitados, e os que non, simplemente estaban como unha especie de estado de estupor no que se volvían dóciles e totalmente exentos de personalidade.
Eso era en parte o que se buscaba co procedimento, porque ao fin e ao cabo se ti estás alterando a parte do cerebro que controla a personalidade, as consecuencias van a ser esas. Había como unha especie de regresión á infancia por parte de todos os pacientes, como xa dixen, perdían capacidades, volvíanse como unha especie de zombies en vida que non tiñan capacidade racional de decisión e simplemente se acomodaban ao que fora que lles dixeran. As lobotomías practicáronse de xeito estendido e indiscriminado ata máis ou menos os mediados dos anos 50, sobre todo en Estados Unidos, que foi o país no que a súa práctica estaba máis extendida. Calcúlase que se levaron a cabo entre 45.000 e 50.000 destas operacións. Esta época, entre mediados dos 30 e mediados dos 50, constitúe unha das etapas máis escuras da historia da psiquiatría, xa que nela, aparte de que se perderon un montón de vidas, contribueuse a unha grande estigmatización da saúde mental, incluso máis, se diría, do que había antes, xa que estas prácticas eran a única solución que se lles ofrecía aos pacientes que necesitaban algún tipo de axuda mental. Entón, o que ocorreu foi que a xente tiña medo a admitir ou que se notase calquera síntoma, aínda que ti sentires que necesitabas axuda, se calquera persoa do teu entorno decidía que debería ser ingresado en un centro psiquiátrico, sempre corrías o risco de que se che aplicaran procedimentos como este, por moito que fora un trastorno leve, porque, como xa dixen, aplicámaselle a persoas que tiñan ansiedade, depresión, etc.